Vedes a estas dúas rapazas de aquí? Son María e Irene, e veñen a ampliar os nosos coñecementos. Sabedes cal era o segredo dos vikingos para non perderse en alta mar? Pois estes navegantes empregaron a chamada Pedra do Sol para guiarse polo mar. Pero que é Pedra do Sol? Pois tiño aquí na miña man. É espato de Islandia, unha variedade de calcita, branca, transparente, romboédrica, pero esta non é a súa principal propiedade. Este mineral presenta birrefrixencia, ou dobre refracción. E para iso vou a enseñar. Necesito un folio e un bolígrafo, donde marcamos unha línea e se colocamos o mineral encima, mirad o que ocorre. A birrefrixencia é unha propiedade óptica de certos materiais, que lles permiten desdobrar a luz incidente en dous feixes polarizados linealmente e perpendiculares entre sí. Para que isto ocorra, teñen que ter anisotropía. Os cristais anisotrópicos presentan distintos valores no índice de refracción en función da dirección na que vibre a luz ao atravesar o cristal. O raio de maior índice de refracción é máis lento, mentres que o índice de refracción menor é máis rápido. A diferenza entre os dous valores é que definimos como birrefrixencia. Durante o tempo no que o raio lento atravesa o medio anisótropo, o rápido xa conseguiu unha vantaxe sobre o lento que se denomina retardo. Unha vez que os dous raios polarizados atravesan o medio anisótropo, manteñen o retardo e continúan como dous raios perpendicularmente polarizados que volven a transmitirse á mesma velocidade.